O Consello é unha institución, como dice a Lei de Creación, que ten a misión básica de preservar, promover e propoñer. Por tanto, unha institución consultiva e que debe asesorar. A aposta é unha aposta por camiñar coa man das tecnoloxías actuais nun momento determinado no que empeza a haber xa unha apropiación social dunha serie de ferramentas que permiten pois unha maior divulgación e unha maior difusión da cultura galega. Eu creo que o Consello o que fai é ver unha forma de chegar ao maior número posible de galegos en Galicia, no mundo, en calquera lugar, e intentar que coñezan o que se fai e o que é un pouco a produción cultural galega que desde o Consello se lles pode trasladar. Eso plásmase na creación de canles, de plataformas, unha plataforma digital que ten dúas lanzadeiras. Por un lado, un portal, o portal culturagalega.org, e por outro lado, o que é a páxina corporativa do Consello. A presencia da cultura galega en internet é estar no mundo nun momento determinado, é estar nas redes, nomeadamente na rede de internet, e, por tanto, é un desafío para todos os actores culturais do país e, por suposto, para o Consello. Eu creo que ese é un primeiro paso. O seguinte paso é ver como as innovacións están permitindo novas actuacións no campo da divulgación e, por tanto, como interactuar, sobre todo, cos usuarios e buscar unha maior participación e unha mellor relación, é dicir, en definitiva, unha mellor comunicación. Entendo que exixe un desafío permanente, é dicir, o desafío permanente do Consello é precisamente estar nesas tendencias, neses ámbitos de innovación que se van producindo, sobre todo no campo da divulgación e no campo da interacción, porque é a única forma de chegar a eses non só usuarios, sino actores do presente e, sobre todo, do futuro na cultura galega. Ou afrontamos ese desafío no día a día, nas novos produtos, nas novas formas de comunicar, nas novas formas de planificar e elaborar, por tanto, programar actividades no Consello, ou perderemos o desafío de estar no futuro, é dicir, de ter presencia que a cultura galega realmente teña presencia, ese proxecto no mundo no futuro.